Bueno, boas tardes a todos e a todas. Bueno, vamos dar inicio ao pleno ordinario do 29 de xaneiro de 2026 ás 20 horas. Antes de nada, pois nada, pedir disculpas ás persoas que nos poden estar vendo desde a casa porque no último pleno non se pudo transmitir o pleno e nada, pedirlle disculpas. Empezamos polo punto número 1, é a aprobación da ata sesión ordinaria do 18 de decembro de 2025. Si hai algo, non? Pasamos todos. Eu quería comentar que houve Mester porque non estuve o 18 de decembro, vale? Vale. Moi ben, pasamos a votación. Votos a favor? 9, 10, 11 votos a favor. Abstencións? Pero que votas abstención? Sí. 6 abstencións, vale, entonces queda aprobado este punto por 11 votos a favor e 6 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2, aprobación da ata de sesión extraordinaria do 14 de xaneiro de 2026. Algo que alegar? Non? Pasamos á votación, votos a favor? 12 votos a favor, abstencións? 5 abstencións, por cal queda aprobado. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3 do orden do día, o expediente 5857/2025, Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos post-2026. Primer turno de intervención, ten a palabra, señor Teñanes. Moitas gracias e boas noites. Bueno, quería iniciar este punto do orden do día recordando as miñas palabras, ainda que non foron retransmitidas e veñen na acta, do anterior punto, do anterior pleno, perdón, porque no anterior pleno, eu aquí, para que vexa que, como lle dicía o compañeiro, o Cortés no quita do Galeante, trouxeronnos un pos, o concelleiro que trouxo o pos social, trouxe un pos como Dios manda, como hai que traer un pos a este pleno. É dicir, con unha serie de obras, con unha serie de actuacións, nas que podíamos estar, a mellor, algún en particular máis ou menos de acordo, pero nas que sabíamos o que votábamos. Vostede hoxe trae esta tablita. A usted parecelle serio. Non hai nada máis en toda a documentación que esta tablita. Por favor. É que sinto moito, pero eu creo sinceramente, mira que llo dixen, e mira que lle recoñecín ao seu compañeiro esforzo, para que non diga que non llo recoñecemos. Pero tráenos unha tabla no que a maior parte do que nos poñen é vense servicios correntes, 630.000 euros, vense servicios correntes, 700 e pico mil euros. Isto faise en 5 minutos. É dicir, non trae absolutamente nada. Pídenos vostede aquí que lle votemos este plan de obras a favor, que máis ben, máis que votar a favor, máis que unha cuestión de confianza sobre o que van a facer vostedes, é un acto de fe. E mire, home, os actos de fe, pois a Igrexa. Isto é unha corporación municipal e aquí os actos de fe, pois non é o sitio para facer actos de fe. Ademais, home, os actos de fe, pois fanse diante de Dios e de divinidades, estas historias, e o último que se creou un Dios, pois creo que era un señor que se chamaba Faraón, hai 3.000 anos ou 4.000 anos, e dende aquela, pois creo que xa non se estila que unha persoa sea considerada unha divinidade, porque é o que nos piden vostedes, un acto de fe, de meter 1 millón de euros sin saber para qué. E repito, temos o antecedente do anterior pleno, no que nos viña todo ben desglosado como debía de ser. Independientemente de que xa lle digo, en algunha cousa puntual non poderamos estar de acordo. Pero fixemos o esforzo de, pois non o votamos en contra, aínda que só sea polas maneiras. Fíxese vostede que importantes son as maneiras e as formas. E mire, unha vez pasa, como fixo do ano pasado. Poderás entender que unha vez, pois pode ser, pero que xa empeza a ser costumbre habitual que nos traian aquí actos de fe. Meter 1 millón de euros a saber en onde os van a meter. Pois non, sinto moito, pero non vamos a poder votar a favor a este plan de obras. E ademais, traen como complementario outra vez o tema da EDAR de Cures. Eu presentei unha moción aquí en decembro, porque eu xa sabía que iban a facer isto en copia-pega, xa mo supoñía, e presentei unha moción que tiña 2 puntos.
e que en eses dous puntos eran moi clariños. Un, que cando volveran a elaborar un plan de saneamento, tuveran en contra toda a conca do río Coroña, é dicir, toda esa zona da parroquia. Volven a quedar, outra vez, 3 aldeas sin incluir, porque basicamente fixeron un copia-pega do que había, hasta as fechas son as mesmas, do que había en xaneiro do 2025, do ano pasado. Exactamente igual. E abais había un segundo punto, porque como sabe vostede, ou debía de sabelo, a maior parte da xente de Cures, ou polo menos a que fun falar eu, ainda falei con bastante, estuve ali, fun varias veces, non está moi conforme ca ubicación. E dixenlle, vai ali e negocie ca xente, dialogue ca xente, a ver se pode haber outra ubicación. De feito, se recorda que unha anterior vez apoieille esta cuestión, dixenlle, apolloa co seu compromiso de que a ubicación non é a máis axeitada para esta obra. E, bueno, pois, se vostede volve a reconsiderar isto, ou se traballa por cambiálo e tal, e fala ca xente de Cures, pois, bueno, doulle o meu voto de confianza. Ben, ese voto de confianza, repito, volvemos a convertir nun acto de fe. E, en fin, non hai moito máis que decir neste primeiro turno de intervención, simplemente eso, que nós, nin actos de fe, nin incumplimentos de compromisos aquí, como o que fixo vostede, vámonos a votar a favor. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Trianes. Señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde. Pois sí, efectivamente, ven hoxe aquí a pleno para a súa aprobación o POS-Plus 2026, o Plan de Obras e Servicios da Deputación. Un total de 1.084.000 euros que este Goberno vai destinar exclusivamente a gasto corrente. Logo sí que meten no POS complementario outra vez, como xa se dixo aquí, a obra da EDAR en Cures, e isto quere dicir que, bueno, de entrada, cos cartos que veñen do POS para este ano, non teñen pensado facela. Porque complementario significa que se despois, ao longo deste ano, veñen máis cartos, pois logo xa verán vostedes se a fan ou non a fan, como pasou o ano pasado. Quero lembrar que a EDAR ten un proxecto orzamentado que é por un total de 665.208 euros. Se tiveran intención de facela, xa podían facela con máis de 1 millón que ven do POS este ano e que vostedes van a destinar na súa totalidade a gasto corrente. E quero recapitular, quero facer un recordatorio do que pasou o ano pasado co Plan de Obras e Servicios, porque xa o ano pasado destinaron o POS a gasto corrente, porque a EDAR de Cures formaba parte do complementario. Por si logo había máis cartos, viñeron máis cartos. Veu un POS adicional que tamén destinaron a gasto corrente. E agora, ano 2026, volvemos á casilla de saída. Volven destinar máis de 1 millón a gasto corrente e a obra da EDAR que está aí como comodín, por si logo lle apetece facelo ou non. Pero o grave non é esta xestión que fan co POS, o grave é que, bueno, podemos velos en campaña electoral repartindo propaganda por Cures e vendéndolle aos veciños o saneamento, e a hora da verdade, con cousas como esta, demostra que a vostedes o saneamento non lle importa nada, porque non teñen intención de facelo. Porque xa non vou ir máis anos atrás, pero por retrotraerme ao 2023, que é o ano do que foron as eleccións, viñeron para boiro do POS da Deputación, do Plan de Obras e Servicios, 1.385.000 euros. No 2024, 1.920.000 euros. No 2025, 2.080.000 euros. Agora, no 2026, 1.084.000 euros por o de agora, que se conta que veña máis. Se a EDAR ten un proxecto dun orzamento de 665.208 euros, a ver se non podía estar feita esa obra xa. Ademais, bueno, pois, con meter todo o POS a gasto corrente, o que tamén demostran é unha falta total de transparencia, porque nos din, claro, que destinan a gasto corrente, en teoría, para liberar cartos desas partidas, pero en ningún momento nos din en que van a gastalo. E mira que non hai necesidades en Boiro, mira que non hai necesidades en Boiro como para ter que meter máis de 1 millón de euros en gasto corrente, porque saneamento non só en Cures, pero en varios puntos do noso municipio, mellora das infraestructuras públicas, como temos falado aquí moitas veces, os centros sociais, instalacións deportivas, a cuberta e arranxo da Galiña Azul de Praia Xardín, centros de ensino, etcétera, etcétera, etcétera. Mira que non hai necesidades, é que
planteanos aquí un pos a gasto corrente que non é dunha cantidad irrisoria, que é máis dun 1.000.000 de euros, e que evidentemente nós non podemos apoiar isto. Nada máis, gracias. Moitas gracias, Ana Suárez. Segundo turno. Primer turno, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. Efectivamente, un ano máis, a Diputación da Coruña invítanos a participar por estas datas, sempre suele ser así a principio de ano, no plan de cooperación ás obras e aos servicios de competencia municipal. As obras e aos servicios de competencia municipal. Digo porque, bueno, está na documentación, Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal. Bien. En este caso, como se acaba de indicar, a Diputación danos en esta primeira achega do ano 2026 1.084.164,39 euros. En esta primeira achega nos dando xa a Diputación da Coruña máis de 18.000 euros máis que a anualidade pasada. E a esta primeira cantidad do pós-2026 para a cooperación ás obras e aos servicios municipais, temos que sumar o que veu o adicional 1 para os servicios sociais que veu no pleno anterior, por importe de 127.548,75, e un adicional 3 que ven para a utilización do préstamos para a reducción da débeda dos préstamos que o Concello ten ca Diputación da Coruña polo uso dos plans provinciais dos anos 2015 a 2023 por un importe de 191.323,13. A Diputación da Coruña danos en esta primeira achega do ano 2026, se sumamos a cantidade inicial máis os adicionais, o total de máis de 1.400.000 euros. 1.400.000 euros que lle reparte a todos os concellos da provincia da Coruña, xo temos falado aquí en máis dunha ocasión, con criterios obxectivos. O gallá que o resto das administracións fixeran o mismo, por exemplo, a Xunta de Galicia, que ten 50 veces máis presupuesto que a Diputación da Coruña, non nos vai dar nin a mitad do que nos dá a Diputación, porque xa nos fixo chegar o documento das achegas para este 2026 e non chegan nin a 700.000 euros. Non nos vai a dar nin a mitad do que nos dá a Diputación con 50 veces máis presupuesto. Para esta anualidade, igual que xa fixemos en outras ocasións, na anualidade anterior, o gasto vamos a utilizar, estes cartos vamos a utilizar para gasto corriente. Para gasto corriente. Non para algo que non se sepa para que é, porque na tablita ao que facían referencia está o alumeado e o saneamento, que son servicios de competencia municipal que a Diputación nos permite utilizar este pos para cubrilos. E xa, como temos falado en outras ocasións, isto que nos permite? Isto permítenos liberar cartos do orzamento, porque esos servicios os hai que cubrir, permítenos liberar esa cantidade dos orzamentos e podela utilizar de forma libre por parte do Concello, sin atender nin a tempos de outras administracións, nin a criterios técnicos de outras administracións. Facémola de forma autónoma e é un mecanismo que funciona. E o vamos a seguir a facer. Porque redunda no beneficio dos veciños. Este Concello vai a utilizar ese importe, eses cartos, para a utilización autónoma para os proxectos ou para os gastos e os servicios que estime necesarios para os veciños. De forma autónoma, repito, sin ter que atender a criterios temporales, de plazos e técnicos de outras administracións. Por iso facemos, xa non é a primeira vez que o digo, pero, bueno, por se hai alguén que nos este a escoitar en esta ocasión por primeira vez falar deste pos que dedicamos aos servicios, bueno, pois, explicar un pouco por que o facemos. No caso do pos adicional, temos que presentar un proxecto que cubra ao menos o 25% do gasto total do pos. Ten que ser un proxecto que teñamos a intención de facer, aínda que isto non implica a obrigatoriedade de facelo, como xa se dixo, non implica a obrigatoriedade, pero nós xa manifestamos en anteriores ocasións e volvémoslo a facer que temos moitas ganas de sacar adiante este proxecto e por iso está aquí unha vez máis.
Bueno, por que non levamos xa financiado directamente? Bueno, aínda fai 10 días estuvemos en Aguas de Galicia para ver se nos axudaban, porque nos entendemos que nos teñen que axudar con este proxecto. Creo que foi no mes de novembro cando falamos no pleno daquel compromiso que nos entendíamos como compromiso por parte da conselleira cando veo aquí a levantar a bandeira de que nos iba a cofinanciar este proxecto despois dos máis de 2,5 millóns de euros que este Concello lle ten dado a Augas de Galicia, co canon da auga que xa era hora de que dende a Consellería e dende Aguas de Galicia nos axudaran con algún proxecto, pois, bueno, nos entendemos aquel medio compromiso por parte da Conselleira en aquel momento e resulta que nos deriva a Augas de Galicia e chegamos a Augas de Galicia e que lo tienen que estudiar. Bueno, nos seguimos a pelear. No o traemos aquí para financiar directamente por nós, porque seguimos a pelear, porque entendemos que nos teñen que axudar. E vamos a seguir a pelear. Sobre as cuestións técnicas do proxecto, é o proxecto que se presentou a primeira vez, e a Xunta agora xa nos ten acostumados a que como non teñas as autorizacións sectoriais preparadas cando se dan a financiación, botan xa abaixo os proxectos, tenos pasado xa en algunha ocasión. Entonces, bueno, este proxecto ten todas as sectoriais xa temos a de Patrimonio, xa temos a de Aguas de Galicia, xa temos a de Diputación, este proxecto tal e como está, a día de hoxe, ten todo para poder executar. Ten todo, si no momento en que Aguas de Galicia se digne a colaborar con nós para financialo e quer cambiar algunha cuestión técnica, bueno, pois que nos diga en base a que quere cambiar. Repito, non é un capricho, non é unha ocurrencia, é algo que utilizan moitos concellos, é algo que a Diputación de A Coruña permite aos concellos o uso para os servicios, para o gasto corriente dos servicios. A Diputación da Coruña, a ver, son tan listos como a nós, e saben perfectamente a libertad que nos está a dar aos concellos con esta fórmula que nos permite levar a cabo. O máis sinxelo para eles era, bueno, non, aquí proxectos, que ponga allí la pegatina de cofinanciado Diputación de La Coruña e así salgo yo en la foto tamén. Bueno, pois a valentía que demostra a Diputación da Coruña unha vez máis, permitindolle aos concellos utilizar todo para gasto corrente. Por que? Bueno, porque ao frente da Diputación está alguén que conoce a realidade dos concellos, que conoce perfectamente e que lle permite aos ayuntamentos, aos alcaldes e aos gobernos a libertad de xestionarse autónomamente, que xa son, como lle teño escoitado en algunha ocasión a Valentín, os concellos xa son grandes bastantes para saber o que teñen que facer e onde teñen as súas necesidades. Non fai falta que veña ninguén a dicirlles onde teñen que gastar os cartos. E por iso pon en riba da mesa unha fórmula como a que agora nos pon. Oiga, pode dedicar usted o pos a gasto corriente se o estima oportuno. Pois si, estimamos oportuno. Nos vamos a dedicar a saneamento e a alumeado público. E vamos a retirar esos cartos do orzamento e gestionalos nós de forma autónoma. Esa é a fórmula que utilizamos no pasado, que utilizamos hoxe e que vamos a seguir a utilizar. Gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención, ten a palabra o señor Triñanes. Pois vamos a facer logo un histórico, a ver se é verdad que gracias a que vostedes dedican o posto da Diputación a gasto corrente, o resto de partidas orzamentarias do resto de infraestructuras e obras que fan falta en Boiro aumentaron en proporción. E non só non aumentaron, sino que disminuíron. O ano pasado, no orzamento, con fondos propios do Concello, un 38% menos para mantemento de vías. Un 38%. Se gastaban, sí, míreo, comprobe usted mesmo nas súas contas, nas súas propias contas. 711.000 euros pasaron a 450.000. E como están as carreteras de Boiro? Decía vostede unha vez aquí, en tono irónico, que non tuveramos medo que da Édar de Cures non iban a salir cocodrilos. Bueno, hai algún bache de alguna carretera que a mellor vale para criar cocodrilos. E se quere, pasolle fotos, onde que creo que xa as ten.
un 38% menos en investimento. Tema de saneamento, tema de augas, bueno, o que pasou ano pasado ca traída da auga, pois, bueno, que os veciños xulguen. Que os veciños xulguen. A ver se realmente ese incremento que di vostede que puderon liberar para eso, realmente lle fixo que o servicio fora mellor. Saneamento. Creo que no orzamento, aparte de traer o desealo, non trouxeron nada máis. O sea, está dicindo vostede que gracias a este post pode dedicar máis cartos do orzamento a eses servicios. E despois un vai ao orzamento e resulta que non só non dedica máis, sino que incluso dedica menos. Sabe onde vostede dedicou cartos dese orzamento? Á casa, ao macroproxecto da Casa da Cultura de Boiro. 1,8 millóns de euros máis do que dixo inicialmente. Recorda que nos iba a valer 2 millóns de euros cando vostede e máis o subdelegado do goberno saliron, teño aquí a foto, saliron vostedes na televisión a enseñarnos isto que decía vostede, decía o alcalde, algo máis de 2 millóns de euros. Ao final foron 4,3. Eso foi o incremento que di vostede no orzamento para onde foron os cartos. Para endebedarnos. As contas son claras. E a hemeroteca é a hemeroteca. É a hemeroteca, é a súa voz. E se quere despois, se me permite, hasta lle poño a súa propia voz presumindo. Porque vin o vídeo varias veces. Entón, como decía moitas veces aquí o seu compañeiro, dato mata a relato, e entón, pois as contas son claras. Non só non destinan máis cartos ao que din que o destinan, sino que incluso destinan menos. Para onde destinan os cartos? Para os seus caprichos. Evidentemente, nós esta tablita, que non sabemos onde van os cartos, os actos de fe, non os vamos a votar a favor. E con respecto ao tema de Cures, volvo a repetir, sabe vostede que a xente de Cures non está de acordo ca ubicación do lugar. Que o lugar tiña que estar en un sitio máis apartado e que non fora visible, como é ese lugar. E vostede non foi ali, dixenlle, vai a usted a falar ali, eu dinlle un ano, incluso lle din o voto de confianza, recórdao, non pode decir que este concelleiro que está aquí pensou mal de vostede nun principio. Non o pode decir. Sei que iso lle fastidia, porque lle gustaría decir, non, é que vostede sempre di que non. Non ten ese comodín agora mesmo, señor concelleiro de Obras. Eu mostreime disposto a apoialo, pero, como decía a famosa frase, se che engañan unha vez, a culpa é de quen che engaña, pero se che engañan dúas, a culpa é túa por deixarte engañar. Entón, como comprenderá, pois unha vez podelle pasar, unha vez podolle dar a confianza, pero dúas non lle vou a dar. Non lle vou votar a favor, e é máis, falei isto cos meus compañeiros, falei incluso con xente de Cures, e vai a ser a primeira vez, moi ao meu pesar, que vote un pos en contra. Non o suelo facer, porque sempre digo, sempre remato dicindo, bueno, non vou votar en contra, non vai a ser que vostede vaya por ali e lle diga a xente que estou en contra do saneamento. Vaya, por favor, vaya. Se a excusa é que ten que ir ali a decir que eu votei en contra do saneamento de Cures torticeiramente, porque eu estou a favor do saneamento de Cures, se eso lle sirve de excusa para ir falar ca xente de Cures, vaya, porque tuve un ano para ir a falar ca xente de Cures e non foi. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Triñanes. Ten a palabra. Gracias. Señor Ben. Suárez. Acabamos de escoitar ao señor teniente alcalde que dixo que, bueno, que van a destinar a totalidade da partida que ven da Deputación do Plan de Obras e Servicios a gasto corrente, porque así, despois, poden liberar os cartos desas partidas, dos servicios, non? E poden xestionalos de forma autónoma. E aí o problema, que o xestionen vostedes de forma autónoma, a falta de transparencia, que os grupos da oposición non sabemos a que van a ir eses cartos, porque cal é a prioridade da súa xestión? Atender as necesidades dos veciños e veciñas de Boiro, home, vemos que co paso do tempo non van por aí os tiros. Ou é para pagar propaganda, como o exemplo que puxen outro día dos macropanéis, que, por certo, están caendo co vento, e son un perigo. Periódicos que mandaron vostedes no Nadal, que se estenderon ao mes de xaneiro xa de precampaña, que pagan vostedes a súa campaña e os cartos de todos os veciños e veciñas, ou van a ir para a obra faraónica da Cachada, que non o sabemos.
Ese é o problema, que non o sabemos. A falta de transparencia que ten isto que nos presentamos desde aquí hoxe. Nada máis, gracias. Gracias, señor Suárez. Señor García, tenga palabras. Segundo turno. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, yo quería empezar haciendo una reflexión. Hace 15 días tuvimos un pleno de un único punto, el plan de obras, el post social. Ya le dije, bien trabajado, muy bien trabajado. Y curiosamente, 15 días después tenemos otro pleno con una folla de col. Para poner que va todo a gasto corriente y un proyecto que ya es del año 2023, de enero de 2023, que le han actualizado los precios. Bueno, aquí el que sale ganando es el tal Pablo Couto, que es el redactor, que fuera candidato por Carral del Partido Socialista, creo que por actualizar los precios se va a casi 4.000 euros la historia. Pues es el que está ganando de este post. Y hacemos otro pleno 15 días después por esto, que no podían tener esto. Yo pensé que estaban acabando los proyectos. Oye, puede pasar. Oye, pues tenemos aquí, no ha acabado el redactor, tal. Bueno, resulta que va todo a gasto corriente. Y resulta que también, bueno, nos vuelven a traer el proyecto famoso este de Cures, cuando aquí yo ya escuché, y por usted, que iban a cambiar la ubicación de la depuradora que no le gustaba a los vecinos. Sigue en el mismo sitio. Habíamos hablado de una masa común que creo que le quedó al concello, un poco más adelante, que estaba más apartado. Habló usted aquí, de ese tal, que estudiarían, quedó tal. No tiene el certificado que firma el señor secretario, dice que no tiene los terrenos a su disposición, pero bueno, es lo que permite el POS. Se ha iniciado la expropiación, que van a expropiar. Claro, la expropiación se inicia con un decreto del señor alcalde, ainda que solo se faga o decreto, con eso se achega. Es decir, corta y pega y tal. Y sigo sin entender. Hace 15 días ha habido un pleno con un punto para un POS. Y ahora nos traen una folla de col. ¿Por qué no fue todo en ese pleno? Veníamos de las vacaciones de Navidad, cansados no estábamos. No entiendo, sinceramente no entiendo. Que el plan de obras y servicios, como usted bien dice, se puede dedicar a servicios. Sí, eso nos parece bien. Si nadie dice que no. Pero después decir, y está diciendo, por mecanismos autónomos, sin criterios temporales, tal, no sé qué. Eso se llama transparencia. Los pliegos los ha cambiado el actual presidente de la Diputación, que es de su partido. Pues yo usaría esos pliegos, ya la transparencia. Y parece que están demonizados, que intentamos esquivarlos metiendo a gasto corriente para adjudicar de otra manera. A lo mejor es como se adjudica a una empresa externa que mire ahora los contadores. Que me gustaría ver cómo se licitó eso. No sé si esa es la transparencia. Ya que no hay notificador, pues al que no miraba los contadores, póngalo de notificador. Y no anda la policía, que yo creo que no es. Sí, pueden notificar, que en muchos sitios notifica la policía, pero bueno, si el que tiene que hacer los contadores no los lee, contrata una empresa, pues manden a ese señor para notificar. Bueno, es como se trabaja en el concello, ¿no? Yo creo que no hay un proyecto claro y sobre todo las parroquias pues están desangeladas. Yo por experiencia siempre dije que en el POS demostrábamos si atendíamos las necesidades de lo que nos requerían los vecinos, ¿no? En nuestra época intentábamos traer, porque bueno, no tuvimos, cuando un POS llegaban en aquella época 1 millón de euros era para hacer una fiesta, ¿no? O sea, ahora supera ampliamente el 1 millón de euros y no se ve, porque yo me imagino que los vecinos vendrán a entrevistarse con usted y le harán reclamaciones. Hombre, pues ese detalle de traer, oiga, pues mire, los vecinos de Cures han pedido esto, mira, aquí se lo traigo. Oye, qué medalla más bien puesta. Los vecinos de Cabo de Cruz quieren esta otra. Bueno, y esa es la transparencia. No se trata de ser mejor o peor, es transparencia. Oiga, mire, señores, aquí han estado los vecinos tal, llevan tanto tiempo y tienen razón. Oiga, pues se le va a hacer esto. Ha venido
otro grupo y ha solicitado, después de hablar con los vecinos, nos traen esta propuesta, ¿qué tal? Pues mire, se lo vamos a incluir. Eso es transparencia. El resto, pues es eso. Lo desvío a gasto corriente y después ya veremos si va para alcantarilla o si va para alumbrado o va para los festivales de España. Esa es la realidad. Esa es la realidad. Después pasa que a 31 de diciembre tenemos sin pagar 1.668.000 euros tal. Lo dice la documentación, no se ría, lo dice la documentación que envían ustedes. A 31 de diciembre está sin pagar 1.668.374,97 céntimos en facturas. No lo he dicho yo, lo han mandado ustedes. Porque dar conta ao pleno non é máis, non é só dicir, damos conta, bueno, vos os dichedes conta, non, hombre, hai que explicarlle a xente tamén os que nos dan conta ao pleno. Pois estamos dando conta ao pleno que a 31 de diciembre se debía máis de 1.668.000 euros en facturas. Sinceramente, después, lo de Cures, yo las veces que he hablado con los vecinos de Cures, claro que queremos todos el alcantarillado para Cures. Es más, nosotros iniciamos, cuando hicimos la obra interior allí en Ameán, que se metió la tubería, que se dejaron ya los registros para conectar las casas y demás, en colaboración con la Comunidad de Montes, faltaba lo siguiente, evidentemente. Pero lo que me dicen lo que no quieren es la depuradora allí. Y aquí ha venido varias veces, se ha hablado varias veces del tema. Bueno, se nos ha dicho que la depuradora ya andaba por ahí, en otros sitios y tal. No se parecían, nada, como un higo en una castaña, más o menos. Pues, y eso es lo que hay. Y eso creo está, y nos piden que los apoyemos, lógicamente. Hombre, mire, no. No. Me puede gustar más o menos un post. Oiga, pues decido hacer esto. ¿Es una necesidad de tal parroquia? Pues sí. Un grupo puede tener, pues yo considero que esta prioridad es esta o es otra. Perfecto. Pero tengan transparencia y explíquenles a los vecinos lo que quieren hacer. Dicen, no, es que queremos para servicios y lo dedicamos para servicios. ¿Van a iluminar más? Oiga, si me dicen, oye, pues hay una parroquia que está mal iluminada, vamos a meterla allí más alumbrado. Bueno, pues chapó. Vamos a cambiar varios pozos de bombeo que no funcionan. Chapó. Pero es que no nos dicen nada. Nos vamos a dedicar a alumbrado y a saneamiento. Se ha acabado. Pero como digo, puede dedicarse a eso, o el día de mañana, cuando hagan ustedes los presupuestos, pues será para los festivales de España. Sinceramente, no lo entiendo. Es que me duele decir, es que no hay trabajo, joder. No hay trabajo en el POS, no. Antes se traían proyectos, y yo he pasado varias corporaciones, y de todos los colores, y se traían proyectos, más o menos acertados, pero se traían proyectos, se veía que un trabajo, y que había una idea de pueblo, y que había una idea de desarrollar las parroquias. Lo hacemos así para escapar de los criterios temporales y técnicos de otras administraciones. Pero si ha sido este presidente del que presumieron hace un momento el que ha hecho estos pliegos. Es que antes, no recuerdo la cantidad, que yo me quejé en su día, y se lo dije precisamente al presidente, a mí no me parecía bien, creo que se adelantaba, me corregirá el señor secretario, no sé si era un 40%, se le mandaba esas cantidades por adelante del POS, por adelantado se le enviaban a los concellos, ¿no? Cobraban adelantado para dedicarlo, para poder pagar y para justificar el depósito de ese. Después se quitó, vino esta modalidad y demás, cuando en aquel momento, sobre todo, que los concellos no tenían un duro. Y yo dije que era imposible aquello. Bueno, pues parece que era una maravilla y resulta que vienen los POS del genio de la lámpara y no, lo hacemos así para escapar de los criterios temporales y técnicos de otras administraciones, para adjudicarlo a dedo, para hacer contratos menores, no sé, pues no lo sé, es que sinceramente, no lo sé. Ya le digo, nosotros vamos a votar en contra porque cuando no hay transparencia, lo demás
sobra. Gracias. Moitas gracias, señor García Dieguez. E ten a palabra, segundo turno, señor Ruiz. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver. A que o adicades que non hai transparencia? Bueno, pois en este momento temos na rúa máis de 6.700.000 euros en obras. En este momento, En este momento, Claro, a que o dedicades? Home, pois sábeno todos os veciños menos vostedes, Sábeno todos os veciños menos vostedes. Non se ven as obras, nos di un portavoz da oposición. Caenche todos os carteles, me digo outro portavoz da oposición. A ver, non se ven as obras ou nos caen todos os carteles? Como eu conto? Do futuro. No, as obras esas obras, os veciños ben saben que as obras están todas comprometidas, esas. Xa o saben os veciños, xa o saben. Non se deben esos cartos a final de ano, usted xa o sabe. Están sin pagar. No, pero usted non dixo eso exactamente. Debe, non se deben, usted xa o sabe. A que... xa o escoitei tamén. Estuve moi ben atento ao que dicía. Non se deben eses cartos. Usted xa o sabe, despois, cando veña a liquidación, xa terá datos de que non se deben. Falta de transparencia, repito, nós sometémonos todos ao examen dos veciños cada 4 anos. E aí, cada un de nós terá que dar contas do que ten feito. A nosa fórmula de traballo é a que expliquei perfectamente no primeiro turno de intervención e vamos a seguir con ela. E cando o portavoz do Partido Popular eu escoitaba naqueles plenos dicir es que dejamos 500.000 euros porque se nos ven unha subvención, a nós non nos fai falta, nós temos os cartos, pois se nos ven algunha subvención como ten vido para fotovoltaicas, poder ir á subvención e temos capital suficiente. E iso non hai transparencia, pero os veciños saben que teñen o servicio e que teñen a obra. Entonces, nós gestionamos isto desta forma e daremos conta aos veciños pois cando toque. E vámonos a seguir a facer. Está ben que se acorden de cures, algúns, por fin. Eu non vou ir a cures a decir nada de ninguén, non sei por que me toma, non suelo facer esas cousas. E sobre a falta de traballo, aí estamos de acordo. Porque este que fala, antes de que se presentara un POS, presentaba propostas sempre. E para este POS non hai nin propostas do Partido Popular, nin propostas do BNG, nin propostas de Boiro Novo. Non as hai para o POS. Este que lles fala todos os anos a súa proposta antes de que viñera o POS. E algún hasta se metiña en conta. Entonces, que non hai traballo? Non, aí estamos de acordo. Falta traballo. Eu claro que me reúno con todos os veciños, claro que sí, conozco as súas necesidades. Por eso nos gestionamos da maneira que nos gestionamos, para solucionar os problemas desos veciños. Cando queiran propoñer vostedes, aquí estamos. Moitas gracias, señor Ruiz. Vamos a pasar a votación deste punto número 3 do orden do día, que é o POS 2026. Votos a favor? 9 votos a favor, abstencións, 2 abstencións, votos en contra, 6 votos en contra. Polo cal queda aprobado este punto número 3 do orden do día POS 2026. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4, é o expediente 197/2026, aprobación da modificación dos estatutos da Mancomunidade Ría de Arousa e Zona Norte Barbanza Arousa. Primer turno de intervención. Ten a palabra, señor Driñanes. Sí. No turno de rogos e preguntas farei un resume de todas as cousas que trouxen. Por certo, lle tuvo que entrar onte unha solicitude miña por rexistro. Despois farei un breve resume, non quero cambiar o punto, non quero falar de outra cousa neste punto de orde do día. En este punto de orde do día, sobre o tema da mancomunidade, nós por ser coherentes co que sempre vimos defendendo de como debe de ser a mancomunidade, vamos a votar en contra. E vamos a votar en contra porque a mancomunidade non é a mancomunidade
bueno, a Rousa Norte, non sei agora que vaña cambiar o nombre, que é unha parte de por que dan isto aquí, é un organismo que non é transparente. É basicamente un clube de alcaldes, de 4 alcaldes. Tanto é así que los órganos directivos son los 4 alcaldes, el pleno son los 4 alcaldes e hasta la comisión de economía son los 4 alcaldes. Cal é o modelo que defendemos nós dentro do 2015, a primeira vez que presentamos en este pleno a esta corporación un proxecto como ten que ser a mancomunidade? A nosa proposta é fácil, non é nada que inventemos nós. Está tanto na mancomunidade do Salnés como algo parecido tamén na mancomunidade da Serra do Barbanza. É dicir, unha asamblea da mancomunidade, xo queren chamar así, no que as distintas corporacións de cada un dos concellos poidan fiscalizar de forma efectiva e transparente o que se fai desta mancomunidade. E non nos pase, para que a xente que está vendo se dea de conta de, por exemplo, unha cousa que acaba pasando porque o deciden na mancomunidade e nadie se entera de nadie, en este pleno non nos enteramos de nada, o tema das cámaras que puxan mancomunidade. Alguén se enterou antes de que estuveran postas? Non. Por qué? Porque é unha organización totalmente opaca e resulta que temos que vir aquí a un pleno en rogos e preguntas a preguntar cando xa están as cámaras postas. Si aí houbera unha asamblea da mancomunidade como hai en outras mancomunidades da nosa zona, pois cousiñas como esa, pois saberíamolo antes e poderíamos, pois, bueno, fiscalizar eso, aportar algo ou o que sea. Non, é unha mancomunidade que, bueno, eu moita máis utilidade alá de mandar a fitura aos alcaldes a facerse unha foto con el presidente de la Xunta e el conselleiro de turno, pois sinceramente non lle vexo moito máis retorno. Non lle vexo tampouco as modificacións que presentan tampouco maior utilidade do que xa se podía facer ou dende os concellos ou da propia mancomunidade. E, bueno, repito, non é o noso modelo e, por lo tanto, íbamos a votar en contra. Moitas gracias. Gracias, señor Tiñas. Primer turno. Señora Suárez, ten a palabra. Sí. Bueno, antes de nada, gustaríame pedirlle ao señor Tinente de Alcalde que nos plenos que preste máis atención. Ou el é tan cuadriculado que lle hai que traer unha folliña na que poña propostas para o pós. Porque aquí, no traballo diario mensual dos plenos en temas, en mocións que veñen, incluso hoxe no pós, eu fixenlle unha serie de necesidades que hai en Boiro, dixenlle saneamento, varios puntos, mellora de infraestructuras públicas, centros sociais, instalacións deportivas, cubertas da Galiña Azul, centros de ensino. Home, se a vostede, cos temas que salen aquí, cada vez que hai un pleno das necesidades que hai en Boiro, non sabe a que ten que destinar o pós, é que ou non está atento, ou non sabe ler entre líneas, ou necesita un papeliño que diga propostas do BNG para o pós. Pero, home, sí que as temos, E indo xa ao punto da orden do día, bueno, pois nós sí que imos a votar a favor, porque o que é a modificación en sí dos estatutos, pois vai na liña do que sempre defendemos dende o BNG, non? Que é mancomunar servicios para poder ofrecer unhas maiores prestacións e un uso máis eficiente dos recursos. Recóllese nos estatutos, no artigo 12, o apartado F, xestión dun servicio mancomunado de recollida e protección de animais abandonados. E aquí, bueno, sí que quero dicirlle ao señor alcalde que queda un pouco feo que antes de que se aproben os estatutos saia na prensa xunto co alcalde de Rianxo facendo propaganda deste servicio mancomunado. Tan siquiera pudo esperar vostede, ou puderon esperar vostedes 2 ou 3 semanas a que estuveran aprobados os estatutos nas corporacións e logo xa facían a propaganda de rigor. E quero pedirlle tamén ao señor alcalde que, así como toda a corporación temos hoxe aquí que votar a modificación dos estatutos da mancomunidade, porque para isto sí que se require de todos os grupos da corporación, pois neste sentido nos faga tamén partícipes da xestión da mancomunidade e tamén que nos conviden ás galas do turismo, cando as fan, estas cousiñas que non fan habitualmente, pois non costa traballo. Grazas. Gracias, señor Suárez. Señor García Díaz, primer turno, ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Nosotros nos vamos a abstener. A ver si me aclaran una cosa. Cuando nosotros gobernábamos la mancomunidad de Rousa Norte, básicamente la mantenían 2 ayuntamientos, que era el ayuntamiento de Boiro y el ayuntamiento de Ribeiro. Los ayuntamientos de Rianxo y de Pobra
tenían una deuda muy importante con la mancomunidad, porque no hacían sus aportaciones. Si no ponga cara a Ramos, Luis, si lo sabe. No sé si regularizaron en su día y demás. De aquella sería, yo me quejé, yo alguna vez que asistí en sustitución del alcalde, me quejaba de que no era de recibo. No sé si recordará el señor Luis de aquella, que se hicieran unos parques, uno en cada ayuntamiento, por un remanente que había de un año, y yo me quejé que lo que no era de recibo es que era un remanente que generaban los ingresos de dos ayuntamientos, que eran Ribeira y Boiro, pero que se iban a hacer 4 parques y se iban a beneficiar 2 ayuntamientos que no estaban aportando nada. Yo dije que no tenía sentido ninguno la mancomunidad de Arousa Norte si los 4 ayuntamientos no cumplían con sus obligaciones. Es más, yo en el último pleno que yo asistí, y era al final de nuestro mandato, me acuerdo que se querían subir las cuotas y yo me negué. Dije, yo voté en contra. Lo sacaron adelante con otros 3 votos porque entendía que no, porque no seguían atendiendo los. Entonces, lo que la mancomunidad de Arousa Norte puede estar muy bien, pero las obligaciones que tienen los ayuntamientos tienen que cumplirlas, ¿vale? Porque si no se cumplen, al final si tiran 2 de la carreta y se benefician 4, esos de mancomunidad ya se mancomunan las deudas, se socializan, ¿no? Entonces, por eso le pregunto, no sé cómo está la situación, si dicen ustedes que están al día, pues me parece estupendo que se haya tal. En aquel momento el funcionamiento era una de las quejas que teníamos, yo concretamente, posiblemente yo era la voz discordante porque no lo entendía. Y creo que salió en pleno, que estaba usted, el señor Ruiz, por eso hago la referencia, que salió el comentario de esos parques, ¿no? Concretamente. Bueno, ya le digo, nosotros vamos a abstenerlos. Y sí, dije que estaban sin pagar a 31 de diciembre, porque evidentemente lo que han hecho, al final, lo que están haciendo, como en todos los ayuntamientos, con las partidas sobrantes de distintas, hacen modificaciones de tal y las traspasan tal para cubrir parte de ellas, que la totalidad no la van a cubrir, eso lo tengo absolutamente claro. Bien. Pero yo dije que pagaban a 31 de diciembre porque hablo con la propiedad suficiente para saber lo que estaba hablando. Y es lo que pone aquí, que es el documento pone lo siguiente: ratio de operaciones pendientes de pago, 25,62, importe total, perdón, estoy leyendo mal. Cálculos realizados para entidades de cómputo de pago medio a proveedores, cuarto trimestre de 2025. Las pagadas son a 33,28 días, 3.573.322,1 céntimo. Ratio de operaciones pendientes de pago, 25,62 días, lo que dije yo, 1.668.374,97 euros. El periodo medio de pago de la entidad de 30,84. Bueno, después de 7 años aún consiguieron bajar los 30 días. Y la liquidación, hombre, si le han metido las manos en el bolsillo a los vecinos con 1 millón de euros más o menos que habrán cobrado de más con el IBI, más todo lo que han cobrado de más del agua, pues, ¿qué quiere que le diga? Más los POS que han pasado a gasto corriente, con las cantidades que les vienen, si no hacen un buen resultado económico, apague y vámonos, ¿eh? Entonces tienen un problema muy serio, pero muy, muy serio. Esa es la realidad. Muchas gracias. Antes de pasarlle a palabra ao señor Ruiz, quero facer unha aclaración do tema da mancomunidade. Eu, cando entrei de alcalde no 2019, tomei posesión como presidente da mancomunidade e naquel momento xa ningún concello, ni me consta, ningún concello que nombrou nin Rianxo nin a Porba tiña ninguna deuda. E a día de hoxe, cada un dos concellos temos unha cuota e se paga religiosamente en tiempo e forma. Quero dicir eso para que quede constancia de que ningún dos concellos que estamos falando ten ninguna deuda neste momento ca mancomunidade. E despois, bueno, agradecer ao señor García Diáguez que diga efectivamente que é verdade que non se debe 1.600.000. Pero, bueno, como sempre, intenta engañar aos veciños dicindo estas cousas, pero, bueno, pasamos primer turno, señor García, señor Ruiz, ten a palabra. Bueno, está aí a grabación, eu creín entender e vámoslo comprobar, vale, que dixo que se debía 1 millón, non se debe, non. Está grabado e poderemos
poderemos ter razóns no próximo pleno para decir la tenía yo ou la tenías tú. Está aí. Bien. Vamos ao punto da orde do día. A da cara rara é porque non tiña o dato, vale? Cando vostede me preguntaba o da mancomunidade, eu non tiña o dato. Vale. Bueno, pues en este expediente, eso, vamos a ratificar, a aprobar os estatutos que xa no pleno da mancomunidade de Barbanza-Arousa, zona norte, xa se aprobaron. O día 20 do 11 apróbase no pleno da mancomunidade inicialmente a modificación destes estatutos, faise unha exposición pública dos mesmos, onde non se presenta ninguna alegación, ninguna. E logo solicítaselle tamén informes á Diputación e máis á Secretaría Xeral de Administración Pública e fai unha serie de observacións, emite un informe con unha serie de observacións que se teñen en conta para a aprobación definitiva destes estatutos que se produce no pleno da mancomunidade do día 14 do 1 do 26. Esta aprobación definitiva, aprobada polo pleno da mancomunidade, é esta que agora se nos traslada aos distintos plenos dos concellos para que ratifiquemos. A modificación estatutaria principalmente modifica a nomenclatura da mancomunidade, amplía as súas competencias e tamén modifica novas líneas para o seu financiamento. Isto permite explorar, como xa se dixo, a posibilidade de mancomunar servicios e ver desa maneira se se pode mellorar os servicios que se presta aos veciños no conxunto dos catro concellos. Aí, para eso se está a traballar e ese é o camiño que se procura con este cambio estatutario. Gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención. Ten a palabra, señor Trianes. Nada, aproveito que comentaba aquí a compañeiro do BNG o tema dos animais de compañía e como fixeron propaganda antes de facelo público e tal, bueno, pois unha mostra máis da falta de transparencia que ten un modelo de mancomunidade e como precisamos cambiar radicalmente ese modelo por un, como exemplo, como hai no Salnés ou como hai na Serra do Barbanza, que é o modelo que dende Boiro Novo defendemos dende 2015, levámoslo facendo. Moitas gracias. Gracias, señor Trianes. Señor Suárez, segundo turno. Señor García Díaz, segundo turno, ten a palabra. Si a 31 de diciembre está sin pagar, se deben a 31 de diciembre. Señor Ruiz, segundo turno. Señor Ruiz, muy bien. Pasamos. Sí, ten a palabra. Vostede, que ten máis experiencia que a mí en isto, porque además se dedica profesionalmente a isto, vostede sabe que non é así. Vostede sabe que non se pagaran a 31 de decembro significa que non dou tempo a pagalas no ano en curso e que están aprobadas con cargo ao orzamento do ano pasado, dese 1.600.000 o que vostede fai referencia, pois máis de 1 millón de euros é que non dou tempo a pagalas e no informe de intervención se dá conta de eso, no informe de tesorería se dá conta de eso e usted sabe, non se deben, non deu tempo a pagalas en tempo no ano pasado, o sea, simplemente eso. As facturas que se deben a 31 de decembro, as que se deben, son aquelas que van a cuenta 413. Bueno, e esa aparecerá no seu día na liquidación e non será nin moito menos a cifra que vostede está a indicar hoxe. Moitas gracias, señor Ruiz. Pasamos á votación deste punto número 4 do orden do día. Votos a favor. 12 votos a favor. Abstencións. 5 abstencións. Votos en contra. 1. Vale, polo cal queda aprobado. Que? No, 11, 5 e 1. Vale, perdón. Bien, pasamos, actividades de control, de acción de conta das resolucións da alcaldía desde o 1799/2005 ata o 1876/2025 e da 1/2026 ata 87/2026. Tamén da acción da conta de informe trimestral do PMP e morosidade do cuarto trimestre de 2025 e rogos e preguntas. Vale, vamos por orden. Señor Triñanes, ten a palabra. Bueno, pois traía uns cuantos xa para hoxe, pero, bueno, algúns son repetidos e, de paso, tamén lle fago un breve resumo de cousiñas que ten vostede ou que lle deberon de chegar por rexistro deste concelleiro, porque, como digo eu, xa que vostede fai a acusación, permítame defenderme.
Véalo, as aceras da amanecida entre onde está a amanecida e Loimar siguen esperando. Chamaronme este día que na aldea de San Ramón hai na aldea de San Ramón en Bealo hai unha rejilla que creo que xa levan os veciños meses mandando por a línea verde fotos de que está solta, de que está mal, a ver se a poden amañar. Carretera que vai desde Budión a Brión, creo que xa é a segunda vez con esta que o digo aquí, os baches, home, podemos criar, non sei se cocodrilos, pero pouco menos. Si quere pasolle foto, collo eu, xa non que me collen os dous pés, collo eu enteiro, en algún. Vou facer unha pausa, voulle facer o recorde e voulle deixar algunha para o final. Cousas que pedimos, por exemplo, en tema de deportes, vexo que pasan os pós e siguen sin facer cousas como, por exemplo, o tema do pavimento deportivo de Parqué, que estaba aquí licitado, xa sei que me repito moito, pero por 155.000 euros adxudicado e solamente había que chamar a empresa e dicirlle xa temos os cartos e non o quixeron facer. Pista de Puntrac non o quixeron facer. Carril bici a Escarabote e a Cabo de Cruz, recordo que hasta quitáramos as orellas dos cruces porque iba a ser inminente, non se fixo absolutamente nada, e un largo etcétera. Bueno, o hangar de Piragüismo tamén sigue esperando. Mandeille onte por rexistro, xa o dixera no pleno aquí en decembro do ano 24, o tema das beirarrúas entre onde está Nino Pieri e a Calle Ancha. Mire, aí tiña, e xa hai un ano que o dixen, non diga que eu pasei onte para o post de hoxe. Xa hai un ano que foi a primeira vez que o reclamei. Pois mira, aí podía haber posto unha obra para o post que boa falta fai, porque que non collen unha persona, ten que ir cun carrito, ten que ir cunha silla de rodas, veñen dous coches e a cuneta é como é. Non poden ir por aí. Pois mire, aí podía meter tamén cartos do post, se quixera. E despois teño unha pregunta en base ao acontecido estes últimos días. E isto, bueno, pois déxeme mirar para o alcalde. Eu antes a vostede enseñaba a foto esta onde salía vostede co presidente, co subsecretario do goberno, no cal vostede nos anunciaba esa obra, que ainda por riba iba a valer máis barata do que acabou valendo, e vostede nos anunciaba isto. E sabe cal era o título, o subtítulo que viña na prensa, na nota de prensa que mandaron vostedes? Unha obra integrada no entorno e respetuosa co medio ambiente. Isto, como era? Lo que pides por AliExpress, lo que te llega a casa. Aquí o verde brilla pola súa ausencia, unha oda al ladrillo e al cemento. Eu, a verdad, pensei, bueno, será cousa do render, que costaríalle traballo informático poñer os árboles. Non, cortaron todos, como nos teñen acostumbrados. Repito, eu non sei para que fixeron isto, se ao final acabaron cortando. Non sei por que mandaron unha nota de prensa dicindo que iban a facer un proxecto que integrase co medio ambiente e co entorno. Quedan dúas sobreiras por cortar, o quedaban onte, non sei hoxe. Hoxe non pasei a mirar, pero, bueno, onte quedaban aínda. Eu vendo o que mandaron, moito me temo a sorte que van a correr. Así que, por favor, rógolle, e máis, xa se puxo tanta xente en contacto comigo preguntando por elas, exíxolle que busque a forma de non cortalas, que lle poña un pouquiño de interés, e non vai ao fácil, vale? A ver se é posible. E para rematar, diríxome á concelleira de personal, as queixas dos traballadores síguenme chegando de forma constante e sostida sobre o que falamos naquel día. Temas de días libres, temas de vacacións que non se dan ou se piden en unha fecha e non se conceden en esa fecha e se conceden en outra. Eu recórdolle que os traballadores teñen uns deberes e que vostede é concelleira con adicación exclusiva para adaptar o calendario e os horarios
aos dereitos dos traballadores, non que os traballadores vexan mermados os seus dereitos para adaptarse ao que fan vostedes. Esa é a orde, non a inversa. Porque aquí, salvo que teñas carné do SOE, que aí sí que non pasa nada, que ata chega ao punto que hasta che archivan queixas, non hai problema, pero o resto de mortales teñen todos os problemas do mundo para poder exercer os seus dereitos en este Concello. Non me poñas a cara porque é certo. E é máis, e engado, que non traía preparado, pero lle engado, non foi vostede, foi outro compañeiro seu. É máis, aquí ten pasado, incluso que algún traballador tense queixado ou ten posto algunha crítica de algún concelleiro nas súas redes sociais e intentar abrírselle expediente. E non eran vostedes os que decían que cada un no seu tempo libre pode facer o que lle dé a gana? Eran vostedes os que defendían eso. Hai un pouco, o alcalde decía, non me vou meter, hai 2 ou 3 plenos, verdad, señor Diáguez, García Diáguez? Eu non me vou meter o que fai a xente no seu tempo libre. Pois un traballador chegou, foi na legislatura pasada, e porque non tiña maioría absoluta, que senón o expediente iba adiante. E en cambio outros, que tienen carne del PSOE, bueno, pois non hai problema. Os traballadores teñen dereito, non lle miren o carné, nin o que critican, nin o que deixan de criticar. Faga o favor de poñerse as pilas e comprometeuse aquí, Aquí va a mirar ese tema dos calendarios e das vacacións e intentar que puderan conciliar os traballadores coa súa vida laboral. A día de hoxe siguen chegando as queixas de que eso non é así. Moitas gracias, señor Triñanes. Ten a palabra, señora Gracias, señor presidente. Ben, teño unhas preguntas e, bueno, quero poñer en contexto que, coñecida como é a oposición do BNG á obra faraónica da Cachada, porque desde o minuto cero votamos en contra do proxecto, dos créditos e de todo o que conlevaba esa obra, dende o minuto cero. Sempre tuvemos claro que, certo, no proxecto xa se vía que se iban a cortar árbores, vistas as últimas actuacións que se falaba aquí, que non é máis que un atentado medioambiental, como foi o que estamos falando, a corta de árbores. A miña pregunta é: que medidas vai adoptar este goberno para corrixir o arboricidio no Parque da Cachada? E con que informes técnicos conta este goberno para xustificar a tala indiscriminada das árbores? E teño tamén 2 rogos. Primeiro, rogo que o goberno tome medidas para evitar a situación de insalubridade na que estaba boiro polo estado dos colectores de lixo durante o Nadal, para que non se volva a repetir no futuro. E outro rogo é que este goberno deixe de enganar á veciñanza. Digo isto, entre outros motivos, porque vostedes están dicíndolle aos propietarios afectados pola apertura do vial de Berres que é causa da Deputación, cando é unha obra promovida polo Concello de Boiro. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Señor García Díaz, ten a palabra. Sí. Perdón, muchas gracias. Pues inicio. Como no se me contestó, yo miraba ahora si lo habían mandado antes de llegar al Pleno, en el email no, pues vuelvo a preguntar. ¿Van a devolver lo cobrado indebidamente por el agua? También le he pedido la auditoría que el señor teniente alcalde dijo que ya estaba hecha, una auditoría sobre el agua. Yo creo que a lo mejor me la intenta mandar por email y pesa mucho, me valen las fotocopias. Me gustaría que nos dieran una explicación de la contratación de la empresa, esa que está haciendo ahora las lecturas, cuando hay una persona en teoría encargada y cuando antes se hacía sin ningún tipo de problema. O si eso es el paso previo a la privatización del servicio del agua. Después, me gustaría saber, salió ahora, lo comentaba el compañero Xurxo, hablaba de la nave del piragüismo. Ese estaba en el post, no recuerdo el año, no sé si era el post 2022, puede ser. Me gustaría saber, porque como no, eso ya se pierde en el olvido, si se ha perdido esa cantidad, porque parece que eso no va adelante ni para atrás. Saber si se ha perdido esa cantidad que venía destinada para esa obra. Se nos echa en cara que no decimos proyectos, a veces se ríe. Pues, hombre, nosotros dijimos que había que cambiar, por ejemplo, el tapete del césped artificial del campo de fútbol de Vista Alegre, el más antiguo.
que da pena, hay muchas quejas, lo dijo un día y se rieron. También les dije que los parques infantiles estaban dejados de la mano de Dios, también se rieron, pero bueno, no son proyectos. Como dicen los compañeros, hay que ponérselo por escrito, si no, no son propuestas de la oposición, ¿no? Pues mire, como dicen que van a meter en el post luz, pues aprovechen en el último partido que se jugó de rivalidad, un derbi, porque era de la misma ciudad, del mismo pueblo, que jugaban el Abanqueiro con el Cabo de Cruz. Creo que había una portería que no se veía ni al portero, que no está bien iluminado, no sé si es porque están mal orientados o es porque falta algún foco o demás. Entonces, bueno, como van a dedicar parte de ese candicho a la luz y demás, pues mire, ya les damos una idea a la oposición, hacemos algo de trabajo, rápido, y ya les decimos dónde pueden instalar un par de bombillas, ¿vale? Pues nada más, a ver si es posible que me puedan contestar a lo que les he preguntado. Y si me envía a la auditoría, si es tan amable, muchas gracias. Moi ben, pois damos por finalizado este pleno. Boas noites.